estamos aquí na finca do Marco da Curra. Está situada no Alto Sistoso, do concello de Monfero, é parte das Fragas do Eume, da parte alta das Fragas do Eume. Bueno, un entorno, a verdade, que é maravilloso, un entorno de montaña, vale? Porque esta é a estación experimental de montaña do Marco da Curra, que é unha das 4 estacións experimentais que ten o Centro de Investigacións Agrarias de Madegondo, vale? Da Ciencia Galega da Calidade Alimentaria, e onde desenvolvemos proxectos de investigación relacionados coa produción animal de diferentes especies e relacionados tamén co aproveitamento silvopastoral do monte. A finca, o predio, ten 180 hectáreas, introducimos especies como cabalo, traballamos con equino aquí, onde temos raza galega, e temos tamén bertón. Temos agora mesmo sobre uns 60 exemplares de equino. Vale, tamén temos nas partes onde é máis pastable, temos vaca rubia galega. Agora mesmo temos sobre unhas 70 cabezas. O que máis temos é ovella, vale, de ovino temos tamén raza galega, ovella galega. En total temos unhas 250 cabezas agora mesmo, vale, un número importante que queremos ir reducindo un pouco porque bueno, a carga gandeira é máis que suficiente. Tamén temos caprino con tamén raza galega e un número máis pequeno. Agora, a finais do ano 2021, vimos de rematar un proxecto de investigación en colaboración con outros centros de investigación do Estado, o CIFA de Cantabria e o Coserida de Asturias e tamén o Centro Tecnolóxico da Carne de Ourense. Neste proxecto de investigación, o fin principal era desenvolver experimentos enfocados a evitar a matorralización do territorio, que é un problema que se estende por todo o norte peninsular. Por exemplo, aquí un dos experimentos que fixemos foi ver a eficiencia dos cabalos e das cabras no control de distintas especies de matorral. Entonces, o que pudemos observar despois de 3 anos de estudio foi que tanto co pastoreo de cabras como de cabalos a superficie coberta por matorral mantívose nas dúas especies animais en torno a un 20%, mentres que naquelas superficies que non se pastoreou, que deixamos unhas superficies cercadas para que non se pastoreara, a proporción de matorral incrementouse hasta un 80%. Se ben ambas especies foron eficaces na reducción da matorral, si que vimos diferencias entre as dúas especies de gando. Por exemplo, as cabras foron moi eficientes no control das silvas e no rebrote de árboles e arbustos, mentres que, pola outra parte, os cabalos foron eficientes no control do toxo, que as cabras non eran capaces de controlar. Noutro proxecto que estamos participando actualmente é un proxecto que trata de determinar a eficacia de distintos tipos de cercados na protección contra o lobo. Diseñamos 3 cercados experimentais e cada cercado fixemos 10 repeticións de cada un en diferentes gandeirías ao largo de toda Galicia. É un dos cercados experimentais, témolos aquí no Marco da Curra. Trátase de ver como de eficiente é cada tipo de cercado na protección contra o lobo. Temos pensado pedir un proxecto de conservación de recursos zooxenéticos relacionado coa cabra galega. Temos un rebaño xa de 60 exemplares de cabra galega inscrito en libro xenealóxico e a idea é colaborar na recuperación da raza, incrementando ese rebaño e tamén determinando os parámetros productivos e de calidade da carne da raza. Tamén temos pensado pedir un proxecto relacionado coa produción de carne de poltro. Temos 3 razas distintas dentro da finca, cabalos de pura raza galega, cabalos cruzados dun tamaño intermedio e tamén a raza hispano-bretón como raza de maior porte. E a idea é ver a diferencia entre as distintas razas nos parámetros productivos de novo e tamén na calidade da carne de poltro, que nos últimos anos está retomando certa importancia e un maior interés polo seu consumo.